Empresarios da comarca do Barbanza asistiron a unha xornada organizada pola Federación de Empresarios do Barbanza para porse ao día nos cambios da legislación sobre os seguros. A xornada contou coa colaboración da Correduría de Seguros García Sánchez Boiro e a Cátedra Fundación INADE. A Cátedra Fundación INADE colabora coa Federación de Empresarios do Barbanza explicando os pormenores da contratación de seguros e reflexionando sobre as repercusións da utilización do novo baremo de valoración de danos corporais para suíces en ámbitos diferentes ao da circulación. Na sede da Asociación Boirense de Empresarios celebrouse esta xornada na que se abordaron os dereitos e deberes dos empresarios en contratos de seguro e as implicacións da utilización do baremo de tráfico en ámbitos relacionados coa responsabilidade civil empresarial. O vicepresidente da FE, Javier González, e a administradora da Correduría de Seguros García Sánchez de Boiro, María Dolores García, foron os encargados de dar a benvida aos asistentes. O obxectivo deste encontro é que vós, empresarios do Barbanza, coñezades os dereitos e obrigas que tendes cando formalizades contratos de seguro, sobre todo dende a recente entrada en vigor do novo baremo de danos corporais na responsabilidade da empresa. O formato da reunión será unha mesa de traballo para propiciar o contacto entre todos os asistentes. Los cambios en la legislación y la implantación del nuevo baremo desde el 1 de enero de 2016 dibujan un nuevo escenario para el empresario. Es por ello que García Sánchez ha decidido convocaros con el fin de que tengáis acceso a la máxima información posible al respecto. Para ello contamos con la presencia de dos expertos en la materia, don Adolfo Campos Carballo y don Fernando Peña López. Durante esta xornada analizáronse os diferentes dereitos e obligacións que teñen os empresarios no momento de transferir os riscos a través dun contrato de seguro. Outro dos temas máis importantes que se tratou foi a repercusión que ten para o empresario a entrada en vigor o 1 de xaneiro do novo baremo de valoración de danos corporais ocasionados por accidentes de circulación, que os suíces están xa aplicando a todo tipo de dano corporal causado por unha neglixencia empresarial. El pasado día 1 de enero entrou en vigor dos importantes normas para os empresarios. Dos, relacionadas sempre con as pólizas de seguros. A primeira é que se reforma a lei del contrato de seguros. E cando se reforma a lei del contrato de seguros, aí están redactadas as obligaciones e os derechos que tienen ustedes como empresarios cando formalizan unha póliza de seguros. E como quizá ustedes estaban acostumbrados ás normas anteriores, é posible que estas normas novas que entraron en vigor, volvo a repetir, el 1 de enero, ustedes las tengan desconocidas. O obxectivo desta xornada é fomentar e divulgar unha cultura de xestión responsable do risco na sociedade e, sobre todo, no tecido productivo galego, para que descubra as técnicas da xerencia de riscos e as aplique. Ademais, búscase que o empresario poida coñecer as respostas que proporciona a industria aseguradora para transferir os riscos e evitar posibles presuízos ás súas inversións e proxectos empresariais.